seleccionámolo personalmente na primeira subasta, de máxima calidade e o mellor prezo. Almacenámolo e conservámolo en lonxa propia. Os nosos propios camións encárganse de achegalo aos distintos puntos de venta no mesmo día. E unha vez chega ás nosas peixerías, tratámolo co máximo cuidado e profesionalidade. Se desexas mercar o mellor peixe ao mellor prezo, achégate aos nosos establecementos. Estamos en Pescadería Mazorra, na Avenida Xoán 2339, e nas peixerías de Icos. Transportes e Pescados Pablo. Do mar ao fogar. O Castro traía un ritmo de competición contra o que non puideron os da Taboada Club de Fútbol esta fin de semana na Medela, no que foi o último encontro da Copa Deputación. O míster facía a súa lectura ao remate do encontro. Estuveron moi por encima nosa, creo, hoxe, sobre todo. Ganamos por ese 0-3, creo que ainda poderon meter algún gol máis. Nos, a verdade, que competimos o partido de principio a fin, intentamos poñer as nosas armas, intentamos ter o balón, a verdade que non saliu nada tampouco, pero bueno, creo que nos, despois de conseguir o objetivo da Liga, pois ahora na Copa intentamos xar o máis longe posible, verdade que nos tocou un rival moi duro, e nada, felicitalo, non nos queda máis que facer. O domingo remataron a tempada con esta despedida da Copa. Botando a vista atrás no ano, é momento de reflexionar sobre a trayectoria do equipo durante a tempada. Foi de un aprobado alto, porque xa digo, o noso objetivo ao principio de temporada era salvar a categoría. Creo que o fixemos con crecer, non nos vimos en ningún momento metidos en postos de descenso. Sí que teño que dicir que creo que o xogo de equipo foi merecedor de quizás quedar algún posto máis arriba, non foi así, por circunstancias, resultados que a veces non nos favoreceron moito, bueno, non hai tampouco que darlle máis voltas, creo que en líneas xerais, pois eso, o equipo competiu ben un ano máis, tamén houve xente que entrou de primeiro ano no equipo, e creo que foi crecendo, e iso para nós sempre moi importante. Agora chegan unhas merecidas vacacións, e non se plantexan cambios importantes na dirección do equipo polo momento. A directiva non me comunicou nada que non vai contar comigo, creo que nese aspecto tanto eles como eu estamos contentos, a marcha do equipo tamén está sendo bastante boa, a pesar de que, bueno, hai momentos que quizás a xente cree que se pode competir igual que dar algún posto máis arriba, eu estou de acordo, pero o que se trata sobre todo é de que vayan subindo rapaces, que vayan competindo e que o equipo non pase apuros nesta primeira regional, porque creo que hai que recordar que o ano vai ser a sétima temporada que competimos sin ser segunda regional, e penso, creo que eso vai ser para o clube un feito histórico, porque creo que a vez que máis se consigo foron 6 temporadas seguidas. Unha categoría que exixe bastante, na que non é nada doado permanecer desta maneira tendo en conta os factores demográficos. Eso que quero decir, cando digo que o equipo está facendo ben, porque xa digo, somos un equipo de menos de 3.000 habitantes, cada día é máis difícil conseguir rapaces por xuveniles. Creo que a clave de que da marcha do equipo, do primeiro equipo, sempre é dos xuveniles, que veñan a entrenar, que sufran aí como sufren, porque igual non teñen un equipo moi competitivo, non? Pero os rapaces siguen vindo e siguen competindo, e a larga pois acaban subindo por maiores, e para nós eso, pois, eu creo que a clave está aí, intentar o máximo tempo posible pois ter os juveniles.